tal, como están? Unha vez máis, moi bons días, benvidos ao Instituto Terra de Sallas de Santa Comba. Que tal, como estades? Benvidos a vos tamén a De 0 a 100. Como saben, este é un proxecto de La Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Educación. O que facemos é acercar aos centros educativos grandes referentes da nosa comunidade. Para que? Bueno, pois para que teñan eles e elas inspiración e, por que non, despertar sempre vocacións desas das boas. Hoxe, falábamos antes, tendes aquí a un dos grandes científicos, pois sí, do mundo, é un dos mellores xenetistas a nivel internacional, e como el di, ali donde va, o máis importante é que é de Santa Comba. Ángel Carracedo, bons días, vente. Como estás, Ángel? Moitas gracias por vir. Bueno, para min é vir a casa. Claro, é que isto de xogar na casa non vai a valer. Que tal aquí no teu pueblo, en Santa Comba, que tanto, é verdad que tanto dis polo mundo? Sí, xogo na casa e presumo moito de ser de Santa Comba. Para mí é un orgullo, unha honra grandísima e nada, moi feliz de estar aquí con vos, porque veño moito a Santa Comba, pero nunca estou con vos, de modo que unha oportunidade tamén, de modo que encantado, que se vou dicir. Eles e elas están agora en segundo de bacharelato, están aí nunha contratráscara outra etapa educativa ou profesional. Como eras ti cando tiñas a súa edad? Xa pensando en facer medicina ou cal era a túa vocación? Aquí sabían que había caras que sabían o que querían facer, outros que non sabían, eu era dos que non sabía. É moi complicado. Sí, é complicado. Bueno, pero desto xa falaremos. Tampouco é menos trascendente do que a xente pensa, dá moita presión. En segundo de BAC é o ano máis terrible da historia da vida. Os meus alumnos de medicina dime que segundo de BAC é tan difícil como o ano máis difícil de medicina, que terceiro, pero con máis estrés. E teñen razón. Hai algún que non o ten, pero a verdade é que nada, eu daquela non sabía aínda que facer. Escollí medicina, pero aínda non sei moi ben por qué. Pero a verdade é que tamén sempre eu cando falo con rapaces de segundo de BAC intento desestresalos, porque un vai a ter ventas de oportunidade, o que teñen que acabar identificando cal é a súa ilusión. E para min é o máis importante. E non importa cambiar, non importa empezar con unha cousa e cambiar para outra, porque a vida é longa e traballar nunha cousa que non se gusta é traballo. Se traballas nalgo que che gusta e non é un tópico, non traballas, disfrutas do que fas. E por iso é importante buscar o seu sitio de cada un. E seguro que a vida vai dar oportunidades como mas deu a min e aos meus fillos. Isto é así. Despois falaremos diso das vocacións, pero ti fixeches medicina, pero depois non che gustaba moito eso de atender os pacientes. Non che gustaba ou dabache algo de respeto? Bueno, non me gustaba. Agora tendo pacientes, é que é increíble, porque significa que a vida tamén cambiache, vai cambiando todo. Non é que ainda me encante, pero sei que lles fago moito ben, pero si, costaba moito cando vin rapaces con cancro, os pais sufrindo, cando vin xente que tiña que morrer, decía eu, onde me metí? En Santa María. Eu pasaba mal, e dixen eu, teño que buscar algo máis que non teña que ver tanto cos vivos, por lo menos que teña que ver ca morto, que teña que ver cos laboratorios, que teña que ver algo que non teña que decir vas morrer en 3 días ou cousas así, que eu non podo, non son capaz. E miña muller intensivista, que enfrentase morre moita xente ali, ela di, salvo moitos, non que me morran moitos. Efectivamente. Pero sí que, vamos, o bo de medicina é que tes oportunidades tamén en outras áreas, pero ao final, mira, tamén estou atendendo agora pacientes. A vida cambia, pero é certo que cando rematei a carreira enfrenteime con ese dilema, que non podía facer unha especialidade clínica, por máis que poidera escoller a que me daba gana, porque quitara un boísimo posto no MIR, pero tiña que buscar algo diferente, e atopeino. Claro, ese diferente que ahora non sona tanto isto da xenética, cando ti estudabas, estaba lonxe, desde logo de Santa Comba e de Galicia, non? Pois non te creas, eu cando estudei xenética
Cando vedes máis xenética vos, fora de agora bioloxía vedes, pero foi en cuarto da ESO, non vos acordades que estudiabades todo isto do proxecto xenoma humano, e cando se ve, na miña época era igual, eu estudiaba aquí en Santa Comba, pero estudiaba un pouco na academia e moito pola miña conta. Non había instituto, isto non existía, eu tiña que examinarme por libre en Santiago, no Instituto de Santiago, ao final do curso, de cousas que igual non sabías, non deras ou non leras. E tiña tamén bioloxía e tiña xenética. E penso que foi unha das cousas que máis me motivou toda a miña vida a gustarme a xenética, porque imaginadevos todo o complicado que tes un libro que tes que ler pola túa conta, que era máis complicado, non eran tan didácticos os libros como son agora, e tratar de entender aquelo, eu non entendía unha patata. Entendín que sí que había ali como un libro de instruccións, que era polo que dun ovo de galiña salía unha galiña, non salía un pato, non salía un carballo. E que ali todo estaba como aquelo era bastante sorprendente. Entonces aquelo foi non entendendo. E tal vez foi o traballo que me costou para entender unha cousa que me sorprendía, o que era unha das áreas que me gustaba. Non era única, gustábame tamén a antropoloxía, gustábame moitísimo a psicoloxía. Había varias áreas logo que me gustaba, pero a xenética era unha delas e creo que foi ese esforzo de cando iba no que era equivalente ao cuarto da ESO, entendelo pola miña conta, que eu non tiña sorte de ter profesores de bioloxía ou profesores boísimos a vosso redor. Eu tiña que ler na casa, ir a Santiago, en un día examinarme de todo, moito por oral, e aquelo deses exames por libre en Santiago, recordo cada un deles como se fora do estrés que debía ter. Quero que lles contes como foches un dos primeiros becados de Galicia. O primeiro, porque é moi bonito, ten que ver con Santa Comba, ten que ver co teu pai, ca profesión do teu pai, e ca tua iniciativa tamén. Sí, foi unha cousa bonita, porque eu cando, en aquela época turbulenta da miña vida, que non sabía se dedicarme a pesca, ser fareiro ou seguir con medicina. Claro, Ángel, provén dunha saga de fareiros, que isto tamén tedes que investigalo, que é moi interesante. Sí. Non, o tema foi que sabedes que os de Santa Comba conquistamos Louro. É unha colonia nosa, total. O sea, de feito, hai moita máis xente de Santa Comba en Louro que de Louro. O sea, somos colonia. Como digo, os primeiros colonizadores fomos nós. Aficionei moito a pesca. En aquel momento que non sabía que facer, dixen eu, se me dedico a pesca, isto podo gañar cartos. Meu fillo fixo medicina e se dedica a surf. Non pasa nada, tens que buscar o teu camiño. Pois pensei, e se me fago fareiro, que era unha oposición. Pensei en facerme fareiro, que eu non me fixen fareiro, pero 3 dos meus irmáns, os seguintes, eu son o máis vello, fixéronse fareiros. Fixeron outras carreiras, pero ao final traballaron todos en faros. Pasaron toda a súa vida, e miña irmán aínda sigue no faro de Estaca de Bares, son todos de Santa Comba, pero nós non tiñamos ninguna relación co mar, somos de Santa Comba. Meu pai traballaba no Banco Pastor, aquí de Santa Comba. Nos vivimos ali en riba do edificio do que era o Banco de Santander, porque foi o Banco Pastor pasou a ser Banco Popular e logo Banco de Santander. En aquela época, cando ao final decidín que quería facer xenética, esa empezaba a facer cousas tiña unha beca de medicina legal, pero tiña que aprender xenética, apliquei para a Universidade de Uppsala, que é unha universidade de moitísimo prestixio, e onde se inventara todo, as técnicas de separación bioquímica, Linneo, non vos son a clasificación de Linneo, que dá un nome dunha especie, L, que é Linneo. Era de Uppsala, todo inventouse ali. Traballaban premios Nobel e admitíronme. Admitían a 6 estudiantes escandinavos e 6 do resto do mundo. E colleronme a mí. Para un máster de moitísimo prestixio. Pero costábame cartos. Eu non lle quería pedir a meu pai, porque ainda non collera o MIR, non collera nada, estaba rebelde total. Entonces ocurriuseme escribir, meu pai no Banco Pastor aos fillos dos empregados daban os becas durante a etapa vosa, durante o bacharelato.
Eu escribinlle, dixenlle, era a Fundación Barrié, porque a Fundación Barrié era a propietaria do Banco Pastor. Non daban daquela becas de posgrau ni nada deso, pero como nos daban becas aos fillos dos empregados, eu escribinlle e contei a miña vida. E dixen, quero facer xenética, isto é unha oportunidade, pero costa moitos cartos, porque os escandinavos paganlle, pero os do resto do mundo non. Escribinlle, e contestoume dicindo, cando recibe esta carta, nunha carta que está ali posta na Fundación Barrié, ten unha conta aberta ao seu nome para que gaste os cartos que lle fagan falta, pero para que poda ser un bo xenetista, para que foga un bo máster, e así foi. Así pude ir a Suecia, porque ali vivir da pesca era imposible, Uppsala fai un frío no interior. Bueno, este viaxe, ti empezaches a traballar no 78, non? É posible? Sí, foi o meu primeiro curso que din clase. Xa choveu, particularmente Santa Comba xa choveu. Non podemos resumir o currículo de Ángel Carracedo, pero é catedrático de Medicina Legal na Universidade de Santiago, director da Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica, entre outras moitas cousas. O que me gustaría que lle contaras, Ángel, é como os moitos dos estándares, non sei se se expresa así, da xenética naceron en Santiago de Compostela, no teu equipo, o que se usa a nivel mundial. Sí, claro, eu empecé aplicando a xenética a medicina forense. De feito, son catedrático de medicina forense, medicina legal. E apareceu unha técnica para poder ler o ADN, o libro da vida, que foi cando eu estaba en Uppsala. Foi cando se descubriu, e deronlle o premio Nobel o que descubriu, cando eu estaba en Uppsala, e cando chamábase Fred Sanger, e ali tive unha oportunidade de coñecelo, logo o coñecí máis persoalmente. Pero empezou unha revolución que primeiro foi en forense e logo na clínica. Eu segui toda esa trayectoria. Outro amigo meu, que se chama, que é un profesor de bioquímica da Universidade de Leicester, que se chama Alex Jeffreys, descubriu unhas páxinas do libro do ADN que somos todos distintos, e intentando ver para que servía, descubriu eso. Porque era ADN que non se traducía, chamase ADN lixo, ADN non codificante, pero que ten unha función importante. Pero ele, tratando de ver para que servía, viu que todos éramos distintos. E dixo, isto para forense é increíble, porque calqueira deixa ADN en calqueira cousa, porque temos ADN en todas as células do corpo, de unha pegada, unha saliva, esperma, todo. Aplicouno en 2 casos no Reino Unido, e o terceiro caso só aplicamos aquí en Santiago, nun caso inmediatamente despois, pero para exculpar a un estudiante falsamente acusado dunha violación de 3 rapazas. Logo apareceu quen era. Pero as 3 rapazas o recoñecían en estas rolas de recoñecemento, que os erros máis grandes que se poden facer, porque dan máis erros que nin se sabe, pero o ADN non lle coincidía. E o Suiza, afortunadamente, fixolle máis caso que estaba empezando a noso informe científico que ao recoñecemento das rapazas, porque logo apareceu o verdadeiro culpable, que sí que lle coincidía lóxicamente o ADN. Pero esta técnica de Jeffreys ao final non foi admitida en tribunais de moitos países do mundo porque non era facilmente reproducible. E tuvemos que buscar outras páxinas do libro do ADN nas que sí que fora reproducible. E destas facemos 20 follas o libro do ADN como a Catedral de Santiago, en tamaño. Facemos 20. E delas foron descobertas un tercio por Scotland Yard, un tercio por o FBI e un tercio por nós, que se utilizan en todos os laboratorios do mundo. Pero a partir de ali, todas as innovacións de forense, todo o que se fai e o que ninguén aínda é capaz de facer, facémolo nós. Isto foi así na parte forense. Por exemplo, unha pegada, nós, e por eso chegan os casos de moitos sitios do mundo, se eu collo un arma ou collo unha tarxeta de crédito, unha corda para estrangular a alguén, nós podemos decir, se aparece un sospeitoso, podemos ver se lle coincide o ADN. Pero ese non hai ningún sospeitoso. Temos bases de datos de ADN de xente que comete delitos, podemos miralo, pero ese non está, que é o normal. Pois nós podemos decir de que cor ten a pel, os ollos moi ben, o pelo, podemos decir se o pelo é liso ou rizo, podemos dar outras características físicas, podemos decir a edade bastante ben, a vosa edade clavámola, podemos decir de onde é,
se é de España, ou se é de norte de África, ou se é de Rusia, ou se é de onde é. Isto está nos permitindo, e só únicamente isto facémolo nós a moito nivel, porque son todos descubrimentos nosos. Pero logo na clínica fixemos unha revolución parecida. Estamos que é moito máis grande, porque as aplicacións na medicina é brutal. Descubrimos genes de moitísimas enfermedades e tamén un poquinho somos os que en todo o boom da medicina xenómica, da medicina personalizada, somos os líderes de España en moitas áreas de Europa con moita diferencia. Isto danos moita proxección, pero iso é porque teño moi boa xente e cada vez máis de Santa Comba, que antes decía eu, teño máis de Louro que de Santa Comba, isto non pode ser. Agora xa teño moitos de Santa Comba. En un área que é a área de farmacoxenética, e a verdade é que estou contento. Igual algún de vos no futuro próximo, que sería unha alegría para min. Ti falas sabe muchísimo do teu equipo. Dis que non serías nada sin eles. Totalmente. Aprendo deles todo o tempo. Estades invitado a visitar todos o noso centro. Debedes ir. É un ambiente espectacular. A verdade é que é xente moi multidisciplinaria. Esta outra cosa que vos quería desestresar. Se tedes vocación de medicina, non é a medicina a única carreira na que se pode traballar en medicina. Nós traballando na Fundación de Medicina Xenómica é unha estrutura do Sergas, que fundei fai moitos anos, nas que é a máis grande do país con moita diferencia, na que atendemos a 45.000 pacientes por ano para diagnóstico de enfermedades xenéticas, cancro, farmacoxenética, facemos todo o diagnóstico prenatal de Galicia, moitas actividades, non todas ligadas á xenómica, pero ali traballan moitos técnicos de laboratorio, traballan técnicos de outra anatomía patolóxica, hai moito FP, traballan médicos, de 100 que somos, hai 3, somos 3. Hai moito biólogo, hai bioquímicos, Olaya Maroñas, unha daqui de Santa Comba, a filla de Pilia, é bioquímica, hai físicos, hai matemáticos, hai psicólogos, hai de todo. Hai xente que non sei que son ni tan siquiera, porque hai carreiras novas que non sei como se chama. Hai biomédicos, hai de todo. Hai farmacéuticos. Sabedes que un pode facer unha labor asistencial sin ter que ser médico. Incluso estar con pacientes, porque eu sempre os que mellor comunican, igual non son os médicos. Igual os que atenden mellor e dan máis cariño e máis mimos a un paciente, igual é un biólogo que anda por ali, que é o caso no meu grupo. Pois mellor el que outro que non teña ese trato. Teño moita xente, teño en total, na parte asistencial como 100, pero en total no meu grupo unhas 220 personas, que son moitas dedicadas a investigación, moitas dedicadas a asistencia, o grupo forense máis pequeniño, quedouse máis pequeniño, pero sigue sendo moi de élite, é moi internacional, hai xente de moitos sitios, e a verdade é que sí que estou moi orgulloso de todos eles, teño moita sorte na vida. Tamén nos programas que teño a nivel nacional, porque teño contratada, teño estructuras, teño un programa que se chama Impact para toda a xente que ten unha enfermedade rara non diagnosticada de todo o país, que analizamos os xenomas nos secuenciadores que temos aquí, porque somos que temos as máis facilidades, pero que están neste programa traballan 1.000 personas de todo o país, e 110 hospitais, e 100 contratados polo programa. E deles aprendo todo o tempo. Teño unha sorte que na miña vida. E faltache dicirlles que sempre o dices que aparte os necesitas, como cada peza dun equipo se necesitan uns aos outros, pero porque eres moi disperso. Eu? Sí. Bueno, eu teño un TDAH de libro, pero por eso teño unha fundación para TDAH, a ver se podo aconsellar a xente que... Pero busquei a maneira de poder sobrevivir. E claro, ou de desenvolver o teu talento. Tendo a dispersión de certo xeito. Quero dicir que todo tamén non son irresponsables. Todo o que facemos non é xenómica e non teño tentacións de facer outras cousas que non sean xenómica. Hai outras moitas ómicas, hai proteómica, microbioma. Eu nada máis que fago xenómica porque sei que teño que estar concentrado o know-how nunha cousa. E outro, pois, o colaboro, o subcontrato, outros grupos que fan outras habilidades. Pero é certo que eu tendo a moitísima curiosidade. Digo, Dios, por que os rapaces teñen autismo? Pois veña, un grupo de autismo.
Dios, por que rapaces que morren de morte súbita? Veña, un grupo de morte súbita. Pero sempre con un xeito, pero é certo que tendo máis a dispersión do que debería. Pero isto é o meu TDAH, pero ben. Pero bueno, cada un pode desenvolver o talento, sexa quen sexa, en realidade. Totalmente. E a multidisciplinaridade é boa. Aprenden uns de outros. Unha das cousas de que eu teño grupos que traballan en psiquiatría, que traballan en cancro, que traballan en cardiovascular, que traballan cos farmacéuticos, que isto é unha maravilla, porque de unhas cousas aprendense outras. A riqueza da interdisciplinaridade ninguén a pode crear. Faltame un filósofo no grupo que non me extrañaría que lle buscara un lugar un día. Que cada vez están máis presentes, ademais. Totalmente. Os grupos americanos potentes están contratando filósofos. Imaginadevos como é a ciencia. E a parte aplicada á clínica a que máis se está interesando nestes últimos anos? É a máis grande, porque claro, reactivouse a vocación médica por algún motivo, tal vez por culpa da miña muller, que é unha intensivista vocacional total. Entón reactivouse moito e tamén, claro, as aplicacións da xenómica en medicina son impresionantes. É disruptivo total, sí. Entón, claro, para diagnosticar o cancro fai falta xenómica. Para todas as leucemias, linfomas, todo isto hai que dar diagnósticos nun día. Senón a xente pode morrer, porque todo depende de que lle pasa molecularmente. Claro, a xenómica cambiou a medicina, como seguramente a IA vai na cambiar. Pero por iso coincidiume todo este boom, e claro, dame moito máis traballo a parte forense que dou pequeniña, porque as aplicacións son menores, outras aplicacións son impresionantes. Claro, a outra afecta tamén a xustiza, isto afecta a saúde, que tamén é outra cousa importantísima. Claro, isto é moi grande, con moitas aplicacións, e que implica que teño que dedicarlle moitísimos máis esforzos. Claro, pero entendo que a intención do vosso traballo é ir sempre por diante da enfermidade. Intentar. Totalmente. A medicina, por ir por diante da enfermidade, me acabas de recordar unha frase da miña muller que di, cando ten un enfermo na UCI, teño que ir por diante da enfermedade. Ela ten enfermos con sepsis, se non vou por diante da sepsis, morre. En certo modo, hai que ir aplicando os avances que temos para poder facer unha medicina de calidade. Isto é importantísimo. Os médicos non temos unha obligación de ter resultados, pero é unha obligación de medios. É unha obliga de medios que temos que facer todo o que a ciencia pode dar para poder facer un traballo adecuado. E a xenómica hoxe en día é unha ferramenta que axuda moito para poder tratar ben e para poder tamén predecir e previr a enfermedade moito mellor, que por onde van as cousas. A medicina hoxe en día é unha medicina cada vez máis personalizada. Eu sou un líder moi grande nese sector, pero é unha medicina moi cara. Medicina personalizada significa que os medicamentos non se fan para todo o mundo, fanse para un grupo, ligado a un biomarcador xenómico, ligado a un xen. E claro, isto é moi caro, porque se tenes que facer medicamentos para uns poucos, e un medicamento costa moito facelo, enfermedades raras, a veces para paciente único, pero vale un mundo. Isto implica que temos un problema de sostenibilidade do sistema. Por iso e por saúde, cada vez é máis importante traballar en predicción e prevención, adiantarse aos problemas, saber quen vai ter risco cardiovascular, quen vai ter risco de cancro de mama, de cancro de colon, naquelas cousas que se podan vixilar e que se podan cambiar na vida. Logo, cada quen ten un libre albedrío, pero ti podes saber, eu teño moito risco de cardiovascular ou moito risco de obesidade. Se eres un pai, vou tratar de educar esta xente con dieta, con tal, que lle guste o deporte, para minimizar o risco. Simplemente, moitas veces, con cambio de estilo de vida. E por iso é tan importante a predicción e prevención, na que estamos gastando moi pouco. En todo o que é saúde, en predicción e prevención, gástase menos de un 2%. Por qué? Porque hai moita presión das farmas e de outras cousas noutros lados, pero os gobernantes deben pensar que a predicción e prevención é onde hai que poñer máis cartos, porque aforras moito e das moita máis saúde. E a quen se lle pode, isto aquí vou entrar na parte da ética, a quen se lle pode facer un exame xenético? Eu podo facer un exame xenético para saber o que me vai a pasar nos próximos anos? A ver, neste momento o noso ten aplicacións, ten varias áreas de aplicación. A primeira
é antes de ter un fillo, o que se chama diagnóstico prenatal. Non se lle fai a todo o mundo o diagnóstico prenatal. Faiselle aqueles que teñen risco de ter un problema, calculado con os índices. Os que teñen risco, faiselle, antes pinchábase a barriga, en líquido amniótico, agora xa non. Agora, porque eso tiña risco de aborto. E despois de tes un fillo ben, ibas a ter un fillo ben, e abortas, menudo negocio. E agora faise en ADN fetal no sangue da nai. Quítaselle simplemente sangue, e quitamos ali o ADN do feto, e miramos se ten algunha alteración xenética, se ten un Down, por exemplo, porque ten risco de ter un problema. Esta é unha parte. A parte máis importante é cancro, de número. Prácticamente é moitísimo, todo que cancros oncohematolóxicos, pero tamén moitos cancros sólidos, antes de dar, moitas veces para saber que tipo de cancro ten, e outras veces para saber que tratamento hai que darlle. Isto xa se fai de rutina. Todos que teñen moitos cancros, xa se fai un análisis xenético para ver que hai que darlle. E logo, enfermedade xenética. Que, claro, eso pode ser dous tipos de análisis. Un rapaz que ten un adulto que aparece con unha enfermedade que probablemente é xenética, ten todo o dereito a facelo. Os pais que teñen risco de ter un fillo con enfermedade xenética, todo o dereito de facelo. Hai unha cartera de servizos, por fin, común do Sistema Nacional de Saúde, que isto se permite, porque facíamolo en Galicia, pero non en outros sitios de España. Eso xa se fai. Outra cousa distinta é predecir o risco dunha enfermedade común que é por donde ven todo. Isto hai que pensalo moi ben. Sabedes ahora, por exemplo, que se fai un cribado para cancro de mama por unha mamografía a partir dunha idade hasta outra idade, de forma distinta en toda España, por suposto, que sempre estou igual. Pero claro, isto empeza aos 40 anos. Hai moita xente que morre aos 30 anos. Sí. Claro, por que non previlo? Isto pódese facer. Pódese facer e podes predicir cal é o risco individual xenético, porque é moi xenético, para moitas enfermedades. Pero claro, igual non compensa para todas. Poderíamos predecir risco de Alzheimer, moi ben. Pero se non se pode facer nada, para que queres predecilo? O único que podes facer é que todo o mundo teña un ataque de ansiedade. Ahora que fago? Non sei. Por iso é mellor igual non facelo. Pero para moitas cousas que se pode predecir e previr, isto sí que vai a ser tremendamente importante. Pero o que pasa é que para trasladar isto precisamos saber cal é o xenoma da nosa poboación. Por iso é tan importante o proxecto que penso que vai ser máis importante da historia de Galicia e o segundo en xenómica da historia da humanidade. Proxecto Xenoma Galicia. Que é o proxecto Xenoma Galicia. Contáis o que é? Mirade, isto, a ambición é facer o xenoma de 400.000 galegos. Xa fixemos un piloto. Isto custa moitos cartos. Pero tamén, por que isto é tan importante? Primeiro, a xente que participa, xa lle damos os datos de se teñen cancro de mama e ovario familiar, cancro colorectal familiar e hipercolesterolemia, porque poden predecilo. Logo conto-vos un caso da miña sobriña, que ademais foi feito aquí en Santa Comba, o tema. Claro, para que é importante isto? Para poder predecir enfermedade común, pero tamén sabendo, ligando isto a historia clínica, utilizando IA, vamos a poder identificar dianas para fármacos, facer fármacos que funcionen mellor nos galegos que en outros sitios. Podemos facer medicina personalizada, vai a revolucionar por completo a industria biotecnolóxica e farmacéutica. Únicamente hai un programa equivalente que foi no Reino Unido que fixeron 500.000, pero no Reino Unido son 100 millóns e nosotros somos 2,7 millóns. De modo que por poboación é o máis importante do mundo. E temos moita mellor información clínica. Por iso é un proxecto tan importante, porque vai a relanzar toda a investigación, vai a ser unha oportunidade enorme para a nosa terra. Vai a ser un proxecto de moitos anos. E igual os resultados finales non os verei, pero sí que vai quedar Galicia nunha posición liderando o mundo. Isto unido á fortaleza que estamos tendo en IA, a unha industria biotecnolóxica e farmacéutica que é incipiente, pero que é poderosa, creo que vai nos dar un relance nun sector importante, porque é un sector de moitísimo valor engadido, e que vai crear riqueza
e vai dar moita máis saúde aos galegos, que ao fin de contas é importante. É que é increíble. Tedes algunha pregunta, non? Digo eu. Veña. Temos aquí un... Quen vai arrancar? Bueno, gustamos o que facemos. Queredes vir a visitarnos ali? Eu creo que debedes ir. Bueno, por certo, o que queira tomar un café conmigo para, ou un café, unha Coca-Cola, o que lle pete, para, se quere unha orientación ou calqueira cousa, do que facer ou tal, eu encantado. Tanto sábados pola mañán como domingos pola tarde aquí en Santa Comba, un placer. Tomamos un cafetiño. Arrancas ti? Veña. Tocouche. Sí, dalle. Como te chamas, perdona? Hugo. Chámame Hugo. Hugo. Pensas que as investigacións chinas poden chegar a aumentar a longevidade humana ata 150 anos? Non creo que as chinas. Pero non creo que teña que ser unha boa idea que un ser humano viva 250 anos. As especies temos unha longevidade determinada. Hai moitos problemas ligados ao envellecemento. Para mí está ben ter un límite na vida. Igual vivir un pouco máis do que vivimos. De feito, a esperanza de vida está aumentando. Igual chegar aos 110 anos, pero vivindo ben. Eu non creo que sea unha boa idea a longevidade, nin mesmo polo reemplazo de órganos. Porque, mirade, eu podo facer un cerebriño de calquera de vos. Facémoslo no laboratorio, facemos cerebroides. Podemos sustituir órganos tal, pero o cerebro, podo collervos unha célula da pel ou unha célula tal e faceros un cerebriño voso casi do tamaño que queira. Non sei se sabíades isto. Se me ides a visitar, enseño vos cerebriños de rapaces que teñen enfermedades xenéticas. Está todo regulado, é moi ético. Pero por que non se pode nunca reemplazar? Porque o cerebro de un non é o cerebro físico de un. Desde que tes o primeiro contacto ca nai, xa tes conexións distintas. O cerebro de un, que o podes facer, nunca podes reemplazar o teu cerebro, non eres ti. É outro. Isto por eso, eso nunca vai ser. O importante é traballar moito para vivir un pouco máis no límite que ten a especie humana, pero vivir mellor, e sin problemas. Isto é importante. E ter saúde. Porque despois, senón, para que queres vivir 220 anos e tes Alzheimer, ou tes cancros que te salen por todos lados. Cal é o tema? Mirade, somos a mellor xente do mundo. A xente de Santa Comba é a mellor xente que hai no mundo. Eu vou me empadronar só. Pero tamén a maldición máis grande que vi na miña vida escoitei aquí. Dunha señora que lle berraba a outra, unha vez lle berraba a outra, e que nunca saúde teñas e nunca podas morrer. Non me digades se iso non é unha cousa terrible. Dixen eu, Dios, si que aquí maldecimos ben. E a verdade é que este é o tema, vivir un pouco máis, pero vivir mellor. E non nós non traballamos en alongar telómeros nen cousas de longevidade, non me gusta. Penso que a morte e a enfermedade son consustanciais á vida e hai que aceptalo. E que a idea é vivir un poquinho máis, pero mellor. Pola dereita, seguimos. Como te chamas? Saúl. Saúl, dalle, veña. Bueno, como falaches antes de límites éticos, pois gostaríame saber algún outro que teñas que penses ti que non deberíamos cruzar no teu ámbito, na edición xenética. Hai moitos límites éticos. Na parte forense, que é unha parte que teño a loita ética perdida, e mira que loitei na miña vida, a mí nunca me pareceu ben facer bases de datos de todo o mundo da poboación. Temos bases de datos criminais para os que cometan delitos, pero nunca me pareceu unha boa idea tela de toda a poboación, porque se un día non hai democracia, que non a temos garantida, e temos un réxime totalitario, esa ferramenta en poder dun Estado totalitario é tremendo. Hitler podería saber quen son xudeos e que porcentaxe de xudeos eran. É dicir, máis de 5% de xudeos e moitas máis cousas. Non me parece, e sin embargo estou perdendo a batalla, porque hai moita xente que se fai test xenómicos para do que chamamos xenómica recreacional, que para saber de onde son, de onde vexen os seus ancestros. En Estados Unidos tanto se fixeron esos test que tipo destrazar a calqueira. Na parte clínica
preocupan moitos problemas. O que chamabas de edición xénica, sí, cando se utiliza non para evitar ou curar unha enfermedade, sino para seleccionar unha raza, o que é euxenesia. Isto fíxose con dúas emelgas chinas, un tolo, que seleccionou un xen que se chama CCR5 para que, por dous motivos, un porque é donde se unía o virus do SIDA, para que foran inmunes ao SIDA, e tamén para que foran máis listas, porque os ratos que lle quitas ese xen son máis listos. Pode seleccionar vacas, pero humanos, isto é euxenesia pura e dura, e lóxicamente pareceme horrible, terrible. É que tiña que estar terminantemente prohibido. Ti non podes saber que é ben ou mal. Miña filla, que é veterinaria aquí, tamén ten moitas dúbidas desto de seleccionar vacas, porque di que son os animales máis enfermos do mundo. Pero a verdade é que con humanos sí que non se pode facer. Se selección animal temos la feita toda a historia. É simplemente acelerar o que facemos. Pero seleccionar humanos pareceme horrible. Isto, ademais, esas rapazas son un experimento, porque esa técnica nin é segura. Facémola para terapia xénica. Estamos nos facendo terapias xénicas con CRISPR. Pero para seleccionar humanos, Santa María, non vos parece? Imos a cambiar de lado, veña. Aquí vexo que hai preguntas. Como te chamas? Eu son Patricia e gustaríame preguntar cal foi a túa experiencia persoal nas investigacións de casos como o crime de Alcácer. Sí que, sí. Cal foi a túa experiencia personal en casos como o crime de Alcácer e tantos outros que, como dicíamos, inculparon a xente e exculparon a moitísima tamén? Bueno, aquí hai dous matices. Nos estudamos moitas veces para inculpar co ADN, tamén para exculpar. Hai un proxecto precioso no que traballamos que se chama o Innocence Project, que empezou en Estados Unidos, pero que tamén hai en Europa, que en Estados Unidos xente condenada a morte e a cadena perpetua, coas técnicas novísimas que temos o ADN, as facilidades que temos agora, que as novas tecnoloxías, analizouse xa en 500 casos o ADN, elevan máis de en moitísimos casos elevamos 400 exoneracións, xente que era totalmente inocente. En Europa elevamos 100 exoneracións, xente totalmente inocente falsamente acusada. Este é un problema grande de xustiza que ten as súas causas que tamén temos analizado. Claro, o ADN vale moito tamén para exculpar, pero a min, xa que falaches de Alcácer, claro, moitas veces vivín tamén na miña vida profesional ocasións onde eu penso que a xente era a persoa acusada de inocente, estaba convencido e fora declarada culpable e paséino moi mal, sin poder facer nada. Isto tiven 2 ou 3 casos. Pero xa que falabas de Alcácer, a min o que estou máis contento na parte clínica que forense, mira que forense liderei todo e sigue, estou nada máis agora facendo medicina legal humanitaria, o que levei sempre foi moi mal foron os casos mediáticos. Os meus fillos dinme, papá, xa es en Netflix outra vez? Eu, xa isto me estresa. O caso de Alcácer foi un caso terriblemente mediático. Entrar a declarar con 5.000 cámaras, eu non era libre, non declaras igual. Creo que compromete moitísima xustiza. Non entendo a xustiza ligada a isto. Paréceme horrible. Levei moi mal. Tuvemos moitísimos casos mediáticos. Casos de Noruega, un caso de Londres que tamén aparece en Netflix, que se chamou Operación Misted, que foi o violador en serie. O caso ese de Colombia, filla de Clara Rojas e Manuel, un fillo que aparecera cas FARC, que tiñamos millóns de periodistas ao redor. Bueno, Alcácer, o caso este bretón, horrible. Andar pola rúa que che veñan detrás, que saliu eu, tamén ataques de pánico, eu non o soporto. Son unha persona tímida, non me gustan os medios, escapo da tele absolutamente, é raro que me besade salvo en algún programa privado, nunca di unha declaración de nada, de ninguna cousa forense na miña vida. Non me parece lóxico. Me parece que había que ter un límite a ese periodismo de investigación e tamén ter
pensar que pode comprometer moitísimo a independencia pericial e a independencia judicial. Penso que isto había que reflexionar moito onde están os límites. E agora estou nunha medicina legal humanitaria dirixindo cousas e contribuindo a xente que está desaparecida ou tratando de identificar en catástrofes. Esta parte gustame moito, porque pode axudar. Pero a outra parte, horrible, horrible. Ai, Ángel, que paliza nos metestes. Portarémonos mellor os xornalistas. Non, únicamente pido vos que reflexionades nesta parte de presión a peritos, ou policías, ou suíces, porque de verdade que pode comprometer que hai libertade de información. Pero tamén non prevalece o dereito a unha xustiza ben feita. Totalmente. Entón, non haberá que reflexionar un pouco onde están os límites. É a miña reflexión, con moita humildade. Xa sabemos. Conselleiro Román Rodríguez, non vai preguntar desta volta? Espera. Aí vai. A miña pregunta, a mellor para ti, Ángel, é unha tontería. Pero cando falabas que eres capaz ou erades capaces cando facedes un análisis do ADN, saber de que país era, como é posible eso? Porque ti podes saber a estatura, o color da pel, pero a localización xeográfica, en que se basea? En que, mirade, o ser humano apareceu en África fai 200.000 anos. 100.000 anos estuvo en África dando voltas. Éramos negros, negrísimos, África, africanísimos. Fai 100.000 anos saímos de África. Os libros, os antropólogos, que fai moita gracia, din que por curiosidade. Mentira total, saímos por fame, seguro. Porque a historia da humanidade é a historia da fame. Ali había outros humanos, misturámonos con eles. Saliron uns poucos. Xa podes imaginar, cando chegamos a África, a Asia, ali había outros humanos que se chamaban denisovanos. Mezclámonos con eles. A Europa chegamos fai 65.000 anos. Aquí había outros humanos, chamábanse neandertais. Non nos exterminamos, misturámonos con eles. O ADN dun europeo, xa podes imaginar que ten un 3-5% neandertal que non o ten un africano. Xa podes distinguir africanos de europeos. Tamén africanos europeos de asiáticos, porque teñen ADN denisovano. Pero tamén non toda a xente que vivía en África saliu de África. Saliron uns poucos que levaban un ADN, por exemplo, un ADN das súas nais, ADN mitocondrial, que outros linaxes de ADN mitocondrial quedaron en África, e quedaron igual uns en Angola, outros en Mozambique, saliron uns poucos. A Europa chegaron outros poucos, a Galicia chegaron outros poucos. Entón podemos saber de onde somos cada un. Entendes? Non tan, é moito máis. Porque en forense o malo que temos normalmente ADN de moita calidade que non podemos analizar todo o xenoma. Pero eu, con todo o xenoma, podería dicir con moita probabilidade se galego da parte galego-portuguesa. Non podería distinguir un galego dun portugués, nin un asturiano de un onubense, pero sí un onubense dun de Almería. Con probabilidades. Este é máis probable que sea desta parte. Claro, a medida que nos apartamos, temos máis diferencias. Se ten un xen de cancro de mama familiar galego, un BRCA, aquí hai unha mutación de cancro de mama que únicamente é galega. Podería dicir, se esta persona ten, diría que representa ademais o 50% de cancro de mama familiar de Galicia. Aparece en Brasil, aparece en Suiza, pero podría dicir, este ten ascendencia galega, apareceu aquí fai 4.000 anos, esta mutación. Entendes? Isto non se fai en forense máis que grandes áreas. Normalmente o que identificamos en forense é norteafricano, europeo occidental, norteeuropeo. En América vemos misturas, porque son poblacións moi mesturadas. Pero na operación Minstead, a resolución do caso foi porque a persona que cometer o delito, podemos dicir a Scotland Yard, esta persona ten un 70% de ADN europeo, 20% africano, 10% nativoamericano, amerindio, nativo americano. Esta xente, isto é típico de zonas da costa colombiana, do Caribe, é moi típico de Jamaica.
foi o que permitiulle saber o tema. Isto é o que se pode chegar a saber. E contado tan sinxelo, a última marchamos. Ángel, para todos estes rapaces que están en segundo de bacharelato, hai que seguir, un debe seguir a súa vocación? Total. É o máis importante e non importa cambiar. Mirade, meu sobrinho David, rematando o terceiro de medicina, pasouse a náutica. Que mirade que cambio radical. Claro, os seus pais non lles gustou moito o tema, pero eu apoiei-no moitísimo, porque hai que seguir a vocación. Meu fillo, xa sabedes, fixo medicina deportiva, pero dedícase a surf e a redes e vai moi ben. Guillermo Carracedo, buscádelo, Sí, sabes quen é, non? Se dades likes, vive deso. Non importa cambiar, importa buscar o teu camiño, importa intentar ser feliz co que faz. E normalmente, ademais, o que estás máis afeito, o que se dá mellor, é o que tes máis vocación por algunha cousa. Encontraredes o vosso camiño, pero si pensade en ilusión. Eu, aos de Santa Comba, precisamente, unha vez que falei aquí tamén xa o regalei. Mira, eu cando fun a Suecia non o pasei nada ben, nada ben. Eu non tuve problemas nunca na miña vida para estudiar. O que pasei aquí de rapaz en Santa Comba serviume moito. Non aprobaba sempre, porque a veces preguntábame preguntas que non sabía. Pero sí que traballei moito como facemos aquí. Santa Comba temos dúas características moi daqui, tamén moi galegas, pero aquí máximo que traballamos e somos humildes. Isto é unha verdade. E ademais edúcanos moito para isto. Pero eu traballaba moito, sempre tuve 10 en todo, a partir de bacharelato e na carreira, pero en Suecia pasei no moi mal. Moi mal, porque era outro mundo distinto. Aquí aprendera francés, tiña que falar en inglés, facía outras cousas que non aprendera nada, costoume traballo. Pensaba sempre nos nosos emigrantes, decía eu, máis traballo ten que costar algo que tivo que marchar con unha maletiña de nada para unha terra de fora que non sabía ningún idioma e a pasalo mal. Eu que podo facer o que me dé a gana, teño que aguantar. Pero tamén axudoume moito un libro que me regalara a miña avoa, que a nai da miña nai, que vive aquí, e que é de Valladolid, que tamén ten moito mérito. Unha rapaza que está estudiando Dereito de Valladolid vira a vivir a Santa Comba a traballar nunha tenda. E poñía, mira a estrella e trata de alcanzarla, non importa a distancia. Con eso quería dicir que loitara por a miña ilusión, como así foi. Fíxenlle caso, e puden facer unha vida feliz, como feliz penso que a de miña muller, que é unha intensivista vocacional, que disfruta do que fai, dos meus fillos, Guille feliz co que fai, Mar, que traballa aquí na Clínica Gubé de veterinaria, e que podes visitala tamén e saber o que é a profesión veterinaria. É tan vocacional que non vos podedes imaginar. Traballa día e noite, paganlle pouco, pero é ultra feliz, feliz. Isto é o que é importante, porque así a vida, a veces non o consigues, pero hai que intentalo. Hai que intentar buscar isto con todas as túas forzas. E digo vos eu que teredes oportunidades e se loitades con ilusión en aquelo que vos vocaciona e de lo conseguir. Bueno, isto merece un aplauso, que nos despedimos. Un placer.